Hoxe en Ribeira apareceu un cadáver flotando, atado a unhas escaleras no Porto. Contra as 7 da mañá unha persoa daba aviso de que un corpo estaba aboiando, un corpo dunha persoa, dun home de mediana idade, estaba flotando na auga. Esa persoa permanece desta hora aínda atada, está encadeada á escaleira que dá acceso ao mar. Foi un mariñeiro xubilado que vive no barco que está xusto ao pé, o que deu aviso deste suceso. Non se sabe que o que puido pasar. Neste momento podedes ver imaxes de como Salvamento Marítimo está retirando o cadáver desta persoa. Como vedes, nestes momentos estáse procedendo a retirar este cadáver. Un traballo bastante dificultoso, posto que, segundo sabemos, esta persoa estaba encadeada, polo menos un dos pulsos, a esa escaleira.